Na vitrina da dereita hai varios obxectos de cerámica, un material que usaban para cociñar e almacenar. A cerámica podía ser de uso cotián ou de uso excepcional, como por exemplo a que poden ver no lado dereito ou na reprodución que a acompaña. Na segunda vitrina recóllense unha serie de útiles, cravos, coitelos e fusaiolas. As fusaiolas son os discos furados e formaban parte dos fusos que se usaban para afiar. Na terceira vitrina poden ver elementos de adorno, colares feitos con pasta vítrea, pulseiras e fíbulas, que eran broches para prender a roupa. As armas poden ter tamén un valor ornamental. Os puñais que aquí ven son elementos da indumentaria dun guerreiro, pero serían tamén obxectos de prestixio que marcarían a distancia social cun campesiño ou un artesán. Chámanse puñais de antenas pola forma na que remata a empuñadura. Na vindeira vitrina hai outro tipo de xoias, os torques. Estes son adornos masculinos que levaban os guerreiros. Ningún dos que se ven se conserva enteiro. Os fragmentos de abaixo son de bronce e recubertos de prata, os de arriba son de ouro. Estas xoias son elementos de prestixio e probablemente de uso excepcional, en cerimonias ou acontecementos sinalados. En contraste, na outra vitrina, atoparanse cun obxecto de uso cotián, un muiño de man. Nas tres últimas vitrinas entramos xa no ámbito das crenzas, un terreo pouco coñecido da cultura castrexa. Todo parece indicar que tiñan un amplo panteón de deuses, e a ausencia de evidencias de enterramentos fainos pensar nun hábito de incineración. É probable que a peza de cerámica sexa unha urna, xa que no seu interior se atoparon cinzas. As figuras de pedra son probablemente dous ídolos, unha con forma humana e outra animal. Sen dúbida, o mundo relixioso castrexo segue sendo unha porta ao descoñecido aínda hoxe en día. Agora, por favor, saia desta sala para continuar co percorrido. De camiño ao seguinte punto da audioguía, na parede dereita, poderá ver máis exemplos de esvásticas e labras, así como a de muiños.